Ola, como están? O PP xa ten vía libre para configurar o novo goberno compostelán. A Xunta Electoral Central decidiu hoxe acreditar como concelleiros os 7 non electos propostos polo Partido Popular, desestimando así as alegacións formuladas por PSOE e BNG. O órgano sinala que o seu papel limítase a verificar a legalidade do previsto na Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral, que contemple esa figura dos edís non electos, e non entrar na súa constitucionalidade. Así as cousas, socialistas e nacionalistas preparan xa a súa estrategia para levar o caso ao Tribunal Constitucional, mentres que o PP irá perfilando a toma de posesión dos novos concelleiros previsiblemente a próxima semana. A Xunta Electoral Central dá por boa a designación de 7 concelleiros non electos en Santiago, malia as alegacións presentadas por PSOE e BNG. Tal e como se agardaba, o órgano sinala que non é a súa competencia analizar a constitucionalidade do artigo da lei electoral que contempla esa figura e que socialistas e nacionalistas creen que estaba pensado para un contexto moi concreto, o do terrorismo en Euskadi. Cúmprense así os desexos do alcalde, que esta mañá se amosaba convencido de que esa ía ser a resolución da Xunta Electoral. Ángel Currás reiteraba as súas críticas á oposición. Agardo o que agardei sempre, que esos recursos que o único que pretenden é entorpecer unha normalidade institucional no Concello de Santiago se resolvan en contra de quenes os plantexaron, que é o Grupo Nacionalista e o Grupo Socialista. O que está claro e o que quedou claro en todos estes días é que eles o que pretenden é que o Concello non funcione. Así as cousas, os novos concelleiros tomarán posesión a próxima semana nun pleno no que Agustín Hernández será designado novo alcalde. O seu antecesor, Ángel Currás, explicaba que xa está informando o exconselleiro dos asuntos máis urxentes que atopará sobre a mesa. Convén, desde logo, que o novo equipo coñeza de primeira man as actuacións e os problemas da cidade, sin dúda alguna. Pero empezamos, como digo, xa fai algún día e seguiremos nos próximos. Neste momento hai temas que están ahora en relación coas festas, todo o programa de festas, desde logo o espectáculo audiovisual do día 24, a conmemoración do accidente de Angrois, pero desde logo tamén unha serie de accións en materia urbanística. O que segue sen aclarar Currás é canto tempo continuará na corporación e que di non é home de marcar prazos. Sabe que unha das características que sempre me acompañou é que eu nunca dou plazos, non solamente en obras, en accións, senón en casi nada. Por tanto, eu son máis do día a día e no día a día, bueno, pois así irá vendo. Xusto hoxe cúmprese un mes desde que Santiago quedou con só 4 concelleiros no goberno, despois da inhabilitación de 7 dis por prevaricación e da dimisión de outros 2. Currás asegura que a situación se está salvando con moito esforzo e poucas horas de sono pola súa parte e pola de Reyes Leis, e tamén co traballo dos 2 edis que non teñen dedicación exclusiva, Luis Meijide e José Rosende. E se nada o remedio, Agustín Hernández terá outro asunto importante o que lle facer fronte cando chegue á alcaldía, a posible folga da recollida do lixo. Ángel Currás reuniuse esta mañá cos máximos responsables de Urbaser, despois de verse tamén cos traballadores da empresa. O rexedor confía en que finalmente non haxa convocatoria de folga. O goberno local segue mediando para evitar a convocatoria dunha folga dos traballadores de Urbaser, a concesionaria da recollida do lixo. O alcalde reuniuse esta mañá co director xeral da empresa e cos seus responsables en Galicia e Santiago para coñecer a súa postura ante o conflito laboral. Ángel Currás, que xa se xuntara tamén cos representantes dos traballadores, confía en que as dúas partes cheguen ao acordo e que Santiago non teña que sufrir unha folga do lixo en pleno apóstolo. Solicitámoslle desde logo o cumprimento estricto do contrato que está vixente en relación ca xestión da recollida de lixo na cidade e que se poida, bueno, pois, chegar a un acordo canto antes que evite unha folga precisamente nun mes que é fundamental para Compostela, o mes das festas de Santiago e ademais o mes que máis visitantes recibe a nosa cidade. Está previsto que a dirección de Urbaser e os representantes dos traballadores se reúnan mañá. Se non hai acordo, o comité de empresa convocará unha folga indefinida da recollida do lixo que comezaría o día 14. Os sindicatos reclaman a actualización dos salarios e das antigüedades e a readmisión de 2 traballadores despedidos hai xa un ano.
Ángel Currás falaba da posible folga de Urbaser durante unha visita ás pistas polideportivas de Alexandre Bóveda e Fermín Bouzabrei no barrio de Vite. Acompañado por Reyes Leis, o alcalde quixo coñecer os resultados das obras executadas nestes espazos por CESPA, a concesionaria do mantemento dos parques e xardíns. Currás lembrou que, grazas a unha mellora no contrato, a empresa ocuparase de renovar as pistas polideportivas de Compostela de aquí a marzo do próximo ano. As actuacións consiste, sobre todo, na renovación do mobiliario e na instalación de novos valados perimetrais. Dentro de las mejoras del contrato de CESPA, de mantenimiento de parques y jardines, una de ellas es la inversión de cerca de 470.000 euros en el mantenimiento y reparación de 42 pistas polideportivas, y esto se va a llevar a cabo más o menos hasta marzo de 2015. Se trata del cierre perimetral con malla, de la dotación de mobiliario deportivo, de porterías, de la reparación del pavimento que estaba muy deteriorado y además la pintura. Máis cousas, a plataforma de migrantes retornados de Compostela volveuse a concentrar hoxe ás portas da Delegación de Facenda en Salgueiriños. Estes pensionistas reclaman o mesmo trato fiscal que os que cotizaron íntegramente en España e a modificación dunha lei que lles obriga a pagar por uns ingresos que descoñecían que deben declarar. Ca entrada en vigor da Lei 35/2006, a vida de moitos pensionistas retornados da emigración deu un xiro de 180 graus. Esta normativa obrígalles a declarar as pensións que superen os 11.200 euros o ano cando non teñen desgravación no estranxeiro. Na práctica, iso supón que moitos xubilados que cobran uns 1.000 euros mensuais enfrontanse agora a unha débeda con Facenda de ata 15.000 euros. É por iso que naceu a plataforma de migrantes retornados, que denuncia que nunca se lles exixira tributación alguna polos seus salarios no estranxeiro. Solo este ano, 2014, fan unha reseña na declaración de renta dicindo que as pensións ou xubilacións da emigración pois tamén teñen que cotizar. Bueno, pois eso, se o dixeran no 2008, pois evitaríamos moitos problemas. Moitos problemas e tamén casos dramáticos de xente que non ten eses 10 ou 15 mil euros, porque con pensións de 1.000 euros ti non aforras ese tipo de cartos. A plataforma de emigrantes retornados de Compostela insiste en que se lles condone a débeda acumulada, porque sempre se lles dixera que esas cantidades estaban exentas de carga fiscal. O que ten claro o colectivo é que non pensa tirar a toalla nin volver marchar da súa terra. Nós xa sabemos de xente que di, eu se soupera non viña, non voltaba, porque eu aquí vin aquí. Eu dígome, pero eu non podo voltar eu á miña terra sin ser tratado injustamente. Eu podo voltar á miña terra, ser tratado como un cidadán máis de aquí que nunca emigrou. Entón, a ver, eu xa lles digo sempre a xente, mira, o último que podemos facer é resignarnos. Outra das reivindicacións da plataforma de emigrantes retornados é que se lles devolvan os cartos ás persoas que pagaron por temor ás consecuencias de manter esa débeda. O Camiño de Santiago segue medrando e a Xunta quere que o faga dun xeito equilibrado para que a ruta Xacobeas estean en perfecto estado no ano santo de 2021. Turismo de Galicia vai contratar a redacción dun plan director no que investirá 120.000 euros. A empresa elixida deberá presentar un documento antes de que remate o ano no que identifique cales son as principais debilidades do Camiño e no que propoña solucións para darlle un novo pulo. O Plan Integral de Turismo 2014-2016 recoñece que o Camiño de Santiago é unha das principais fortalezas do destino Galicia e, por iso, é tan importante a súa promoción e o seu desenvolvemento equilibrado. Conseguilo é o obxectivo do Plan Director que vai sair a licitación nos próximos días e cuxa redacción custará 120.000 euros. A empresa seleccionada deberá definir cales son as actuacións máis urxentes na ruta Xacobeas, actuacións nas que despois se vai implicar o conxunto do goberno galego. E definir pois as actuacións urxentes e despois as liñas estratégicas de cara ao plan director, ou seja, que será a propia empresa adxudicataria escoitando a todas as administracións, entidades e institucións implicadas dentro do Camiño, pois para saber que actuacións inmediatas temos que levar a cabo, e non só Turismo de Galicia, senón todos pois de maneira transversal.
Turismo de Galicia xa ten definidas algunhas liñas do traballo do plan director: mellorar a sinalización do Camiño de Santiago, intervir no seu patrimonio cultural e natural, definir un plan de atención aos peregrinos e turistas ou promover a investigación sobre o fenómeno xacobeo serán algúns dos obxectivos nos que debe afondar a empresa adxudicataria. Outros dos retos fixados pola Xunta teñen que ver ca celebración das efemérides xacobeas nos períodos entre Ano Santo e Ano Santo e co apoio ás iniciativas privadas relacionadas co Camiño. Se se cumpren os prazos fixados por Turismo de Galicia, o plan director do Camiño de Santiago estará listo antes de que remate este ano. Como dicíamos, o Camiño de Santiago segue medrando. En o que levamos de ano xa foron máis de 82.000 os peregrinos chegados a Compostela. Un terceo deles percorreron a ruta no pasado mes de xuño. En canto ás súas procedencias, cada vez hai máis norteamericanos, probablemente pola influenza da película The Way, dirixida por Emilio Estevez e interpretada polo seu pai Martin Sheen. O mes de xuño trouxo a Compostela preto de 33.000 peregrinos, algo máis dun terzo dos case 83.000 que acumulamos no que vai de ano. Mírense por onde se miren, as cifras son moi positivas se se comparan cas do ano pasado. Isto está sendo espectacular, efectivamente, no que levamos de ano a finais do mes de xuño, levamos contabilizados máis de 7.000 peregrinos máis co ano pasado nas mesmas datas. Soamente no mes de xuño xa foron 3.000 e pico máis. Todos estes datos pois están a falar por si sós. O 38% dos peregrinos rexistrados neste 2014 son españois. Seguenlles os alemáns, italianos, portugueses e norteamericanos. Pero no mes de xuño as cousas mudaron e os estadounidenses van gañando posicións. Sen embargo, no mes de xuño é destacable porque os estadounidenses pasaronlle por diante pois, aos portugueses, non? Os veciños. É un dato bastante significativo, tendo en conta que un americano para facer o camiño ten que cruzar o Atlántico e... Costalle bastante máis traballo, non, que nosos veciños os portugueses arrancar ca bicicleta desde calquera dos puntos de orixe do camiño. Os motivos de peregrinación son do máis variado, dende pedirlle ao apóstolo que axude a superar unha enfermidade a celebrar unha boa amizade. Mi mujer está enferma e hemos venido a pedirle al santo pues, su mejoría. E nada, pues decidimos coger as bicis, prepararlas, ponerlas a punto e irnos a ver que tal iba e si podíamos aguantar. Bueno, por experiencia personal. Bueno, ya no la primera vez, ¿eh? Es la quinta ya. Queríamos celebrar un año de amistad, que nos conocimos en un momento un poquito difícil y lo queríamos celebrar. Entonces, como tenemos vacaciones, dijimos, pues qué mejor manera de... Un reto personal también. A experiencia do camiño é singular, hai quen a atopa divina e quen pensa que se podería mellorar. Bueno, hai trozos que falta un pouco de señalización, pero bueno, o trozo de Galicia é o que está mejor señalizado. Hemos tenido bastante suerte, hemos encontrado de sitios bastante bien, los han tratado pues, genial y los albergues muy, muy bien. O sea, en ningún momento ha sido todo genial. Yo es que de hecho no saco ningún aspecto negativo, o sea, todo lo contrario, ha sido muchísimo mejor de lo que pensaba. Pues hemos encontrado muchas veces la picaresca, muchas veces nos hace desviarnos por un sitio porque le interesa a alguien que tiene un negocio. Zonas donde no hay albergues y las etapas son demasiado largas. A veces uno pues, ha estado en condiciones de llegar, pero ve a otras personas que lo pasan mal. ¿Pero por qué no se ha puesto ahí un albergue? Resumindo, o camiño segue de moda e os datos de chegadas tiveron preto de ser os mellores dos últimos 5 anos. Quedamos a só 800 peregrinos de xuño de 2010. Claro que daquela era ano santo. E para a próxima, aínda nos quedan 7 anos. E a Real Filarmonía de Galicia presentou hoxe a súa nova temporada de abono. De outubro a xuño de 2015, a orquestra ofrecerá unha trintena de concertos cun repertorio que quere seguir sorprendendo e ir moito máis ao lado clásico. A formación dirixida por Paul Daniel celebrará por todo alto o 25 aniversario do Auditorio de Galicia e tamén se sumará á celebración do Ano Franciscano cunha xira por varias cidades españolas. Figuras xa consagradas da música, pero tamén artistas novos, grandes nomes internacionais, pero tamén talentos galegos. Un repertorio clásico xunto con pezas contemporáneas que sorprenden. Son os ingredientes que conforman a nova temporada de abono da Real Filarmonía de Galicia, que ofertará unha trintena de concertos entre outubro e xuño de 2015. O seu director Paul Daniel sostén que a programación da orquestra enchería grandes titulares en calquera cidade europea como Londres ou Milán e agradece a posibilidade de arriscar que lle ofreceron en Compostela. If you don't renew... Lo que no puedes hacer es dormirte en la tradición y lo que, si se ha entendido más o menos también, que pues eso, que no hay que ser débiles y lo que hay que es pensar en que, por ejemplo, toda la gran música
siempre ha sido contemporánea. Mozart escribió música para su momento, etcétera, etcétera, ¿no? Por lo tanto, no solamente porque los políticos también esperan que tú evoluciones en un proyecto cultural como este, diciendo cosas nuevas, sino que es también, esta es la obligación del artista al mismo momento que es cuidar el público. E como Paul Daniele, home de innovación, a Real Filarmonía afrontará nesta temporada algúns retos como a estrea da Flor da Auga, unha zarzuela de Conrado do Campo, a interpretación da música que Charles Chaplin compuxo para Quimera de Ouro ou unha novidosa versión de Tristán e Isolda. A orquestra tamén participará na celebración do 25 aniversario do Auditorio de Galicia. El 20 de octubre del 2014, el Auditorio de Galicia cumple 25 años. Esta nueva temporada de abono nace, por tanto, con una seña de identidad, que es 25 años de buena música y de espectáculos de las artes escénicas aquí, en el Auditorio de Galicia. Nesta temporada, Real Filarmonía continuarase promocionando máis alá de Compostela cunha dúcia de concertos en Vigo e actuacións noutras cidades galegas como a Coruña, Lugo ou Ourense. Tamén vai protagonizar unha xira por diferentes cidades españolas relacionada co 800 aniversario da peregrinación de San Francisco de Asís a Santiago. O prazo para renovar os abonos abriráse o 14 de xullo, mentres que os novos estarán disponibles no mes de setembro. Para a temporada completa de 30 concertos, o prezo é de 360 euros, pero tamén hai a posibilidade de comprar bonos trimestrais. Achegámoslles agora algunhas propostas para o seu tempo libre na nosa axenda cultural. Meteo Galicia, contanos que tempo imos ter nos vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá aumentará a estabilidade en Galicia, con ceos parcialmente anubrados na metade norte e máis despexados no resto. Ainda así, non se descarta algunha chuvia feble. As temperaturas subirán, sobre todo pola tarde, e os ventos serán frouxos do norte. Pro venres agárdanse ceos anubrados e ventos frouxos do oeste. As temperaturas baixarán tanto as mínimas como as máximas. No sábado, Galicia quedará baixo influenza dun centro de baixas presións e dunha fronte fría. Así, os ceos estarán anubrados, con chuvias máis intensas na segunda metade da xornada. As temperaturas seguirán sendo baixas para esta época do ano e o vento soprará moderado do suroeste. Mañá en Santiago teremos néguas matinais que darán paso a ceos despexados. Os ventos serán moderados do nordés pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas subirán lixeiramente, oscilando entre os 14 e os 22 graus. No venres os ceos estarán anubrados, con chuvias moi febles cara a noite. As temperaturas máximas non cambiarán e as mínimas descenderán lixeiramente e os ventos serán moderados de dirección variable. Pro sábado agárdanse ceos anubrados con chuvias débiles e ventos do suroeste entre frouxos e moderados. As temperaturas mínimas subirán ata os 15 graus, pero as máximas caerán ata os 18. Pedras de Santiago ofreceulle
a información do tempo. Pues ata aquí chegaron as novas, regresamos de contado co Preguntoiro, non se movan.